É un orgullo, eso está claro. Hai poucas empresas que cheguen a 30 anos, sobre todo un disparo como nós, con varias xente que nos levamos tamén. A Golotica é unha empresa que, como ben sabedes, empezaron 12 socios, formárona, entonces naceu un pouco con idea de darlle servicio a todo o sector, fai 30 anos que empezamos. Entón, a idea foi xuntar unha central de compras como esta, e abrir diferentes sucursales por toda Galicia, a día de hoxe hai 18, no seu momento empezaron menos, para dar servicio pois, ao sector gandeiro. E abarcamos un pouco, pois xa sabes, desde zoos sanitarios, fitosanitarios, un poquinho todas as necesidades do sector gandeiro. Esa foi a evolución, a nivel burocrático foi o máis importante. A nivel comercial, sí, houve diferencias, claro, hai máis empresas, menos ganadeiros máis grandes, a base está aí. Ao ter comerciales necesitamos ter de todo, é dicir, porque a xente venche demandando de todo, non somos uns distribuidores atípicos, non é como outra xente que se centra mellor en 4, 5, 6 laboratorios e fai forza neles, nós temos que ter de todo. Tendo de todo, pois dos que máis facturamos, temos acuerdos propios de distribución, pero distribución tamén pode dicir atípica para as nosas comerciales, nós non vendemos fora das nosas comerciales. O noso trato co gandeiro é o mismo de antes, non? A maioría témoslo moi personalizado, xa temos máis confianza, é dicir, sempre hai algún que che compre por moitos motivos, bueno, por precios, ou, bueno, por varios motivos, non? Para mí o máis importante é o servicio e o trato, sobre todo o servicio, é dicir, que teña unha necesidade e ti podes cumprir esa necesidade, non? O trato personalizado é proximidade. Eso é o máis importante. É unha importante o servicio, non? O servicio que damos. É un orgullo, eso está claro. Hai poucas empresas que cheguen a 30 anos, sobre todo un disparo como nós, con varias xente que nos levamos tamén. E despois de 30 anos, seguir no sector, ser un referente en Galicia, porque somos un referente en Galicia, che vou a dicir, é un orgullo para todos e todo o mundo está encantado da vida. E ojalá sigamos moitos anos máis, pero bueno, 30 son moitos anos.